vila monástica. Coa proxección dun documental sobre a súa vida, precedida dunha ofrenda floral e unha misa na igrexa de Santa María de Valdeflores, Lourenzá rendeu homenaxe ao que foi o seu primeiro fillo predilecto. Era un home que sempre foi moi de Vilanova, inclusive escribía como firmaba como Salvador Lourenzá, non, Salvador Lourenzana. Pois teño o sonor de compartilo con el, sí. Sí, teño o sonor. Esa satisfacción. Foron moitas as anécdotas lembradas arredor do seu busto, na praza do Conde Santo. No ano 1993, pois, coincidimos nun hotel de Ourense, nunha cena de gala que se entregaban os premios Irmandade do libro. Aquela noite tuve a sorte de que me sentaron ao lado del. E claro, foi unha velada inesquecible, non? Na ocasión veu aquí ao colegio, o sea, eu estaba no colegio, e, bueno, fixéramos uns murales con toda a vida dele, como nos parecera, e marchou máis contento cos murales, que era, o sea, foi encantador, cos nenos, falando con todos. A súa casa e a rúa que leva o seu nome son tan só unha pequena mostra do respeto e admiración que lle profesan na súa terra. Os primeiros anos de casado vivín ali, sí, onde naceu el. Porque eu iba a ver, sempre que iba a Vigo, tiñamos longas conversas ali no despacho del, e sempre me falaba de Lourenzá. Foi un home moi amante da súa terra, das súas xentes. O Concello de Lourenzá e a Fundación Penzol organizarán actos ao longo do ano para lembrar datas sinaladas da súa vida. Por exemplo, o 25 de xullo, cando el se subiu ao balcón do consistorio a izar a bandeira de Galicia e tamén a dar un discurso, o Día das Letras Galegas, posto que el foi un propulsor deste día. É un orgullo de que lle fagan agora un centenario. A figura de Fernández del Riego segue ocupando un lugar destacado entre os seus veciños.